Estamos no Castelo de Soutomaior, un dos mellores patrimonios que temos en Rías Baixas. Dende o ano 1982 forma parte da Deputación e, cando se celebra o primeiro Congreso Internacional da Camelia, pasamos a formar parte dese Xardín de Excelencia Europeo. Formamos parte dentro da Ruta das Camelias, que é un produto turístico onde forman parte en Galicia máis pazos e alamedas desa propia ruta, pero tamén formamos parte do itinerario cultural europeo Xardíns históricos, do que Soutomaior pois, é parte fundamental. Que facemos coa camelia? Bueno, pois a camelia veu no século XIX de Oriente e aquí acolleuse moi ben por as calidades do chan que temos en Galicia, no? Sobre todo aquí en Rías Baixas, e pasou a ser a flor insigne tanto de Rías Baixas como de Galicia. E esa flor da camelia pois, ten unha peculiaridade fundamental, que precisamente está en flor fora de tempada estival e o resto dos meses. Precisamente, pois agora estamos na floración plena da camelia, en febreiro e marzo, e aquí por iso facemos distintas actividades combinadas, no? A camelia e a literatura, ou a camelia e moda, e aquí é importante Coco Chanel, non? Porque é a insignia tamén da súa marca, ou a camelia é saúde, porque da camelia pois en realidade sae ese té da folla da camelia, e pois tamén eses cosméticos como é o aceite da camelia, que sinceramente é maravilloso, non? Aquí facemos tamén catas de té, chama bastante a atención. Temos xogos tamén para nenos como escape room, que os códigos QR pois ten que ir averiguando, pois por exemplo, preguntas tamén como estas, non? De que camelia ou de que especialidade ou que especie sae o té da camelia, non? E hai que respostar, lóxicamente. Hai contacontos e pintura para poder debuxar, especializado tamén talleres para eses nenos que queran facer debuxo con respecto a camelia, que quede aí eses estampados, esas grabacións, non? Empeza a floración, en realidade é espectacular, porque podemos percorrer pois toda esta paraxe, ademais de ter árbores centenarias, non? Aquí hai 18 árbores centenarias, unha delas é unha camelia que ten 18 troncos distintos, mírase perfectamente pois as distintas especies que hai da camelia, e atopamos camelias brancas, camelias amarelas, camelias roxas, vermellas, rosas, etc. En realidade, digno de admiración, e sobre todo porque fan un corredor e un pasillo moi romántico e que invita tamén, no, a reflexionar, porque hoxe en día que vivimos tan rápido, pois estar aquí, en realidad, bueno, xa os xaponeses, non? Abrazan os árbores, pois aquí podes facer de todo.